Imos falar de cine, imos falar de series de televisión. Algo teremos que tocar los Goya, toca porque foi esta fin de semana. Que llevamos facer? Fernando San Pedro, Crónicas Cínicas, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Bueno, o día iba ben ata que acabas de mencionar ti os Goya. Sí, mira, como que cando chegan os Óscar eu me ilusiono, cos Goya non sei por qué. Pero, que a ver, quen se ilusiona? Encima, vaya por diante que non vin a gala, No, eu non quixen. Na miña casa a siguen sempre, eu non. Eu nin quixen, nin puiden, nin vamos. Non. E non porque deteste o cine español, ni moitísimo menos. Xa sabedes os habituais desta casa que aquí se defende o cine español. Hai boas películas, hai malas películas, evidentemente, pues como en todos os lados, ¿no? Pero non é por eso. É porque incluso as recentes declaracións, de onte, de dúas actrices que xa me caían ben, pero a respeto ahora todavía máis polo que dixeron onte, que son Leonor Watling e Macarena, a ver se non me confundo de Macarena Gómez, eso. Vale, dicindo que xa non se sabe se fai a gala para dar uns premios ou para falar de política. Entón, elas moitos outros pensamos que teñen toda a razón do mundo. E máis cando por encima a señora Watling denuncia que lles impoñen, lles suxiren así con xeito obrigado que ou ben fagan algunha referencia a que lle toque facer o discurso de turno a Palestina ou a calquer cousa. A calquera das causas que toque. Efectivamente. Ou a levar un pin. A ver, a mí me obrigan a eso xa non iría a gala a ver, que se é espontáneo pero non digo nada. Exacto. Pero que se é que unha gala de cine, se alguén se pode falar de política, pero facelo premeditadamente non ten sentido. E xa non só eso. Non ten sentido. É que aparte é para min, cuidado. É unha absoluta hipocresía. Porque a ver, mira, é que cada día creo que xa o dixen, cada día Luís Tosar é máis pesado. Que non intente dar leccións de nada, Señor Tosar, non intente dar usted lecciones de nada viviendo en un piso de 1 millón de euros. Hágame el favor. Bueno, o allá pudiera vivir, No, sí, pero non daríamos leccións de nada, eu polo menos. Eu non. Eu tampouco. Pero o señor Tosar, sí. E a señora Bandini, esa que o sinto, pero me provocaches. Eu non quería falar desto, pero xa que abrín a caixa. Claro, abre a caixa dos tronos e despois, bueno. E a señora Bandini que bueno, é que o dese personaxe que xa non ten nin nome, porque o seu nulo talento, nin musical, nin interpretativo, nin nada, se une unha estupidez galopante, bordando no delirio psicótico woke, que xa non sei nin como seguir. Espantallo sería a palabra. É un auténtico espantallo. E ollo, señor Tosar, usted va por el mismo camino. Por lo menos aún le queda una pizca de mini talento como actor, ese que tuvo hace un tiempo. Bueno, creo que tengo, que pasa que últimamente fai está anos como que vai co encasillado. piloto automático. Sí, un poquinho, sí, a verdade que sí. E mira que é un actorazo, un pouquiño máis de criba tamén a hora de elexir os proxectos no que se mete, non viría mal. Pero eso lle pasa aos grandes actores. Mira Robert De Niro, que hoxe en día está tamén co piloto automático, non? Sí, pero é que Robert De Niro na uña do dedo meñique do pé bueno, a ver, Tosar ten máis talento Tosar é moi bo actor. Tosar é moi bo actor. No. Sí, Tosar sí. fai sempre o mismo. Ahora, claro. Parece... Ahora dende fai 12, 15 anos. A mí me parece moi bo actor. O que pasa é que sí que está como un pouco encasillado. No, está encorsetado, que non é o mismo. Sí, fai sempre o mismo, sí. Últimamente fai de sí mismo. Sí, é certo, sí. Home, pois, Luís Zaera, por decir outro paisano, lle está comendo as papas con fuso. Por qué? Porque tamén fai sempre o mismo, e el é el mismo, pero fai
con gracia e non a parte de Altri non anda reivindicando, polo menos reivindica a súa terra. Bueno, en fin. Bueno, pero a reivindica fora de sí. no seu contexto. A min que parece moi ben, decía eu ao principio, se unha persoa espontáneamente, pois en un Claro, lle sale, lle apetece, pois moi ben. Vale. Logo, a ver, que non ver. debía de ser todo o mundo aproveitar este tipo de cousas para eso, pero quero decir que sexa institucional. No. Creo que é no que non debe ser. Eu penso que non, pero bueno. E outra cousa, por que lle dan un premio a Susan Sarandon? Che digo por qué. Si fora o Festival de San Sebastián, que sempre lle daban e logo morrían as persoas que lle daban a concha de ouro, bueno, é que lle dan a Susan Sarandon por roxa, por comunista de postal, porque leva moitos anos reivindicando, bueno, facendo galas nas galas do seu roxismo. É militante. Efectivamente. Entón, pois... Que a mí me parece que non se deben mesturar as cousas. Claro, pero é que a invitan... E logo cada uno, claro, que teña a ideoloxía que queira. É que a invitan e lle dan un premio por eso, non lle dan por outra cousa. Porque non lle dan a Clint Eastwood. Creo que fixo algo máis polo cine que Susan Sarandon, Bueno, tampouco é mala actriz, pero non lle dan por eso. Non, pero é unha pesada. E aparte te menciono Susan Sarandon, papeles principais polos que poida ser recordada, sí, non pasan de 2. Pena de muerte, película que por outra parte eu detesto, me parece manipuladora, telefilmesca, ben interpretada, máis ou menos ben dirixida, pero absolutamente repugnante. E Thelma y Luis, aí sí. E el Ansia. Non era a protagonista principal. Bueno, estou falando dela como protagonista. Estaba. Non, sí, estar, claro que estaba. A mí me gusta. A mí me parece moi boa. A película de Tony Scott é magnífica. No, a película a mí non é que me encante, me gusta ela na película. Con esa versión de David Bowie, ese Bowie vampírico, non? Sí. Bueno, é igual. Susan Sarandon é unha pesada, leva moitos anos sendo, e dicindo tonterías, porque eso como de que Pedro Sánchez é moi guapo, estas cousas. Bueno, que me parece moi ben que lle parezca guapo. Sí, pero que decir, sí, son afora, decir, é unha gala de cine, ao final. Efectivamente. Bueno, sí, falando de cine propiamente dito, pois estaba cantado que iba a ganar a peliculiña esa... Os domingos. De esa señora que quere ser monxa, esa rapaza que quere ser monxa. Bueno, unha película que hai que vela que lle interese, porque non é o meu caso. A mí non me gusta moito, pero xa medio vin porque non me atraía moito, estaba vendo con un ollo e con outro ollo estaba facendo outra cousa. Sí, é o mellor que podías facer. Bueno, a ver, me gusta máis que Sirat, teño que dicilo, máis que Sirat. Sí, máis que Sirat. Sirat a mí me parece rollo. Está ben, pero bueno, como máis película me quedo con Los Domingos, aunque non me atrae ninguna, é dicir, aparte creo que é moi larga, non? Creo que é bastante un larga. poquinho. Un poquinho. É larga como un domingo sin pan. Efectivamente. Bueno, pois mira, nós aquí... Sí, me gusta máis que Sirat. Non me botes olladas atadoras, pero que decir, non me gusta máis. A ver, máis entretida, porque Sirat chega a ser un poquito rollo. Entretida. Sí, Home, sigue saber que pasa ao final, se fai monxa non se fai monxa. Vale, gracias. Claro, pero por lo menos ten eso. Gracias polo spoiler. No, porque non se dixen nada. Ela quere ser monxa. Xa. Punto. Vai serlo, non sabemos. Claro, que é moi complicado na vida chegar a ser monxa, non? Bueno, é como que quere ser futbolista, non é tan fácil. Futbolista de élite, pero non lle dá o físico nin o talento. Non é tan fácil, non é tan fácil. Eu deixo aí. E a película ten, bueno... Tensión, momentos de suspense... Igual que Sirat. Pois Sirat sí que o ten. Sirat ten 2 golpes de guión fortes. Pois xa está, xa ten algo. Sí, pero... Estou convencido que máis que esta. Cara a donde, non sei. A ver, creo que, non sei, as películas premiadas lles falta algo. Logo dis ti, es que nos Óscar sería mellor. Non necesariamente. Faime gracia, porque nunha gala, nun cine español que no ano 2025 foi subvencionado con 250 millóns de euros, dos cales, iba a decir invertiron, non, se gastaron vilmente, porque a recaudación das 264 películas, máis ou menos, que foron subvencionadas,
Bueno, a maioría delas non pasaron nin polos cines, evidentemente. A inmensa maioría. Entre todas, recaudaron 1/3 deses 250 millóns. E algunha delas, non chegou nin os 1.000 euros no cine. Nin 1.000 euros en entradas. Estamos falando de pois ponlle, non sei, xa 10 euros por entrada. Estamos falando que non levou nin a 100 persoas a semana. O que pasa é que hoxe en día avaliarse en Madrid pero a ver, ou Barcelona. dende o meu punto de vista, Fernando, hoxe en día avaliar se a película, non digo rendible, non. pero decir, se No. tú vas a dar unha subvención a un filme pensando en si vai facer taquilla, tendo en conta a crise de taquilla que hai e os hábitos dos espectadores, que hoxe son máis plataforma, cine digital, soporte... Xa sei o que van no que se amparan eles. É que pero claro, artísticamente poden ser moi válidas, millores ou peores. Okay. Non, porque non solen ser. No, desas 200 ou 300, ese evidentemente, se hai 80, xa tiro polo alto, que paguen a pena. É que eu iría aí, decir, se as vas a subvencionar non por outros criterios económicos, pero non polas entradas do cine. Non hai criterio, simplemente se estás afiliado a tal ou cual partido ou tes algún tipo de padriño, recibes unha subvención. Isto sei no de moi boa ti. Vamos falar de cine. Vamos falar de cine que nos lugares de cine non se fala de cine. Eso é o que protestamos, non? Estamos facendo exactamente o mismo que se fixo na gala dos Goya. Bueno, pues eu quero falar de cine, non quero falar de política falan os políticos. Eu ten razón. Non falo de política. Exactamente. Eu, polo menos, prefiro non falar de política, porque teño as miñas ideas, cada un ten as súas. Eu xa non teño nin ideas, fíjate. Bueno, de que falamos de cine? Bueno, despois de toda esta perorata de as últimas semanas de falar de películas mal rolleiras, de terror, cousas así, non? Claro, tienes los domingos e dices que así que ten unha película de buen rollo, non? Bueno, non sei. Non a vin. Sí. Tía medio biches, eu nin eso. A medio vin, sí. Bueno, pois, curiosamente, non foi pretendido nin buscado, pero esta semana, vin, entre as películas que vin, pois vin par delas, incluso 3, se pode decir, que é o que os americanos aquí, como nos encanta así os términos yanquis, non? Os términos norteamericanos, eles lle chaman un crowd pleaser. O sea, unha película desas que pode gustar a todo o mundo. Ou unha feel good movie, unha película que che fai sentir ben, non? Que acabas de ver, gustaráche máis ou menos, pero que che deixa bo corpo. Estás falándome de unha batalla tras outra, non? Hasta aquí hemos llegado, señores, buenos días. Ha sido un placer. Todo este tiempo que estuvimos juntos. Sí, os echaré mucho de menos, pero esto no puede seguir así. Entre los domingos y ay, Dios mío, bueno, en fin. No me refiero a ese truño asqueroso. Me refiero, pues, a otras como Ella McKay, protagonizada por Emma McKay. Sí, señor. A nova película despois de 15 anos. Gustoute ao final. Que? Te gustou ao final? Bueno, a ver, é unha feel good movie. Unha película que che deixa bo corpo. Lle pasa, ten as mismas virtudes e defectos que todo o cine de James L. Brooks, que xa digo, facía 15 anos que non dirixe unha película, xa ten 80 e pico. Aí está tamén o seu tocayo de apellido e amigo Albert Brooks, facendo un papel secundario. Hai xente profesional que os confunde. Sí, non, pero non. Hai xornalistas que os confunden, oye, porque outro día vin un artículo, falaban do director e puño unha foto do actor. Bueno, pero eso aquí na prensa española é moi normal que Atención, prensa española, chega crítica feroz. No que se refire á cultura que metan a pata desta maneira, sí. En xeral, non solo a... El é de documentarse un momentiño, nada máis. Sí, pero eso se leva en popular pero nada máis. Bueno. Bueno. Pois, si, é unha feel good movie destas. Igual que o é, pois a outra das que vin, poden ir así xuntiñas, aínda que, non compartan, máis aló de vos repartos, non compartan
bueno, é certa realización que acaba resultando un pouco telefilmesca, pero sí, é outra película que che deixa moi bo corpo, a pesar de que un dramón de tomo e lomo, é Song Blue, igual que a canción de Neil Diamond, non? Esta película protagonizada por Hugh Jackman, por Lobezno, Kate Hudson. Lobezno, sabía que lo ibas a decir. Home, claro. Que cada ano que pasa lle encanta facer máis o tonto a Hugh Jackman, pero bueno, cae moi ben, non? Kate Hudson, que é unha tipa, xa non vou decir actriz, é unha tipa que nin me caeu nunca ben, nin me parecía boa actriz, pero aquí está ben, curiosamente, agora que xa é unha señora Espera, acabas de decir que te gustou? Que está ben, acabas de decir que está ben, sí. Sí, acabo de decirlo. Bueno, que conste en acta, señoría. Sí, que conste en acta. As cousas como son, cando nunca soportei, pero que conste en acta. Pero aquí hai que recoñecer que está ben. Bueno, aludidos e aludidas habituais, tendes unha esperanza. Eso. Solo tedes que facelo ben, como Kate Hudson. Se pode sair da lista negra. Me estou quitando. Pódese sair. Aquí está o exemplo de Kate Hudson. E recuperar a vida. Exacto. Bueno, pois interpretan xa sabedes, pois a unha sobre o papel, pois non parece unha idea moi atractiva, non? Unha parella real, está baseada nunha historia real, de imitadores de Neil Diamond. Bueno, pois os seus triunfos, poucos, traxedias, moitas, pero a pesares do dramón que é, porque é un dramón de tomo e lomo, che deixa bo corpo, como estas películas, ten unha realización como a de James L. Brooks, moi ochenteira. Son películas fora do seu tempo, que non, por eso están sendo fracasos, ou foron xa, se poden considerar fracasos de taquilla, porque son para un público da nosa edade e de aí para arriba. Sí, por realización, por estilo de película, por historia. A ver, a de James L. Brooks nos conta a historia dunha rapaza nova, maravillosa Emma Mackey, de Sex Education, onde non era a protagonista, era unha das destacadas, pero non a protagonista principal. Bueno, está subindo como a espuma, e aquí pois é a protagonista absoluta, que é curioso porque ela Mackey é o personaxe, ela é Emma Mackey. Non se escribe igual, pero se pronuncia prácticamente igual. Vale. Hai a historia dunha rapaza que estudia Dereito, entra a traballar no gabinete do gobernador dun estado ficticio de Estados Unidos, do que non se di o nome en ningún momento, e por eses avatares do destiño ten que asumir ela o cargo de gobernadora con 34 anos solamente, que en Mackey aínda nin nos ten. Bueno, pois a partir de aí, como cambia a súa vida, o que intenta facer no mundo da política, como os atura, bueno, todo con un tono moi amable, moi distendido, moi deixando, a pesar de que tamén teña os seus momentos dramáticos, non? Bueno, ambas as dúas, por eso as comento así xuntas e revoltas, non? Deixanlle un bo corpo, o que decía ao principio, poden gustar a todo o mundo. Poden, pero hai que velas. Como los domingos. Mira, de los domingos, ahora que non nos oen aquí fora de Galicia, bueno, ou sí, pero bueno, espero que mis compañeiros de Popular 1 non me estén escoitando. Temos un compañeiro meu de Barcelona, ademais un veterano tamén en estas lides, pois si veu os domingos e lle gustou, non? Lle parece unha boa película. Ele é profesor tamén de historia e de filosofía nun instituto. Entón, o resto temos unha cousa. Cando unha película lle gusta a este compañeiro, sabemos que os demais non nos vai gustar. Porque tendes gustos diferentes. Claro. Porque tendes gustos diferentes. Entón, xa vacilamos con eso. Por eso che digo, é que todo está justificado. O sea, ti te baseas en que non che gustou porque non a viches, pero porque non lle gustou, compañero. Claro. Entonces tes unha referencia. Si lle gustou a este, que sei que a min non me vai gustar. Bueno, te digo, non é o meu
cup of tea, como diga outro. Pero bueno, a mí Sirat non me gustou tanto. No, porque non me parece máis críptica. Que pena que non nos poidan ver agora. Sí, a cara túa. No, pero é máis críptica, bueno, non é máis o meu. Teño que ver o que arde, cuidado, O que arde, a mí me gustou tamén, antes de, quero ver incluso tengo un anterior tamén, Oliver Laxe, do que me estou cansando de ver memes xa por aí, bueno, a ver, parodias é o que dicimos antes, enseguida aproveitamos sí. No, pero mira, está somos ben. Un país moito de memes e cando historias. che parodian e todo eso, é porque estás sí, pero a ver, na cresta da ola. Pero eso non pode ser, se estás na cresta da ola estás por algo, entón hai que respetar Bueno, eso. claro que está por algo, está porque ten unha excelente película que o millor do cine español en varios anos, nominada ao Óscar, a dous Óscars, e pa unha vez que non é o cansino e inútil de Almodóvar, pois, creo que é digno de celebración, sí, non? Claro que sí, claro que sí. Encima galego. Logo que te guste a película que máis ou menos... estudiou no Instituto de Monelos, home. Sí, señor. Claro, que te guste máis ou menos a película é outra historia, claro. que é o que eu defendo, non? Pero claro, bueno, que te guste, non é outra historia. Eso é outra. No, igual que non me gusta a maioría das películas americanas que se fan hoxe, que me seguen sen gustar. Sí, e me gusta máis o cine americano que o español, pero a maioría son malas. Estas dúas que comentamos aquí agora hoxe, Ella McKay e Son Blue, pois, mira, podería ir unha terceira no saco, pero que me parece a peor de todas, pero xa deixaremos para outro día e a comentamos xunto con Epic, a película concerto que montaxe que Baz Luhrmann acaba de estrear sobre Elvis, non? Complementaria á biografía de Elvis, que xa é para ver en cines, ademais. Bueno, vos vou adelantando que ese non biopic, porque que non é un biopic, un fragmento da vida de Bruce Springsteen, un ano e pico, 2, Deliver Me From Nowhere, me parece absolutamente insultante. Pero xa vos comentarei outro día largo e tendido, porque vaya por diante que son moi fan de Springsteen. Precisamente por eso me fastidia ver un bodrio como este. Pero eso, como decía el Tipicol, será la semana que viene y otro día hablaremos del gobierno, ¿no? Pero, homenaje a esos grandes, hombre. Como decía? ¿Cómo era? Sí, y la próxima semana... Hablaremos del gobierno, sí, é verdade. Pero eso xa para xente moi maior, como somos nós. Claro. Pos que nos gustan as películas estas como Ella McKay y Son Blue, sí. Que sin ser maravillas, si son películas que se agradecen. Que non sexan apocalípticas. Exacto. Parece que todo vai fatal. Nin sexan panfletarias de tal ou cual ideoloxía. Nin unha nin Exacto. outra. E mira que Ella McKay se prestaba a elo, porque é unha historia de política. E de unha muller na política. Exacto. Para nada. Non é panfletaria, pero para ningún lado. É que precisamente o que non a cultura non debe ser o maior mérito. O que decíamos antes, para min a cultura non debe ser panfletaria. Claro. Outra cousa é defender as túas ideas. Claro. E todas son defendibles e todas son respetables. Pero que se fagan nos sitios que teñen que ser. Claro. Para min, cuidado. Sí. Eu estou falando para min. Mira, agora é o que comentaba eu onte. Agora, despois desto de Irán, deste fin de semana, pois non me extrañaría nada que lle deran o Óscar a mellor película estranxeira a Un simple accidente, que é a nominada. Sí. Xa está disponible en plataformas. Unha película que eu non tiña pensado ver, pero que igual lle boto unha ollada. A ver, a historia, sobre o papel, o argumento, pois, porque está ambientada en Irán, creo, pero, bueno, unha furgoneta que se estropea en medio do deserto. Non o descartes. Bueno, pois vai pedir axuda ao pobo máis cercano e resulta que nesa casa o noso protagonista recoñece a un posible torturador de fai anos. A ver, esa historia non la poñen ambientada en Texas. Xa te digo que tal como están as cousas lle dan Óscar. Sí, que eu o que comentaba onte. A Xirade eu teño claro que non logo lo de Vela Xirade, me gusta, pero non creo que tampouco sea para o gallá, pero un Óscar, non creo que lle den Óscar, porque non me parece que sexa para dar Óscar. Podería. Tendo en conta que está la gente... Bueno, xa si ganan Xirate e los pecadores, año redondo, Tendo en conta que está el agente secreto,
a brasileira. Si, esa E que está esa iraní... están poñendo de aburrida para arriba, tamén. Bueno, pero bueno, o director e os actores xa teñen pasado académico, bueno. Sí, bueno. A ver. A auga pasada non move muiño. Move, na academia, sí. E entón eu No, pero ahora mismo eu votaría por un simple accidente. Sí, no. Votaría como favorita para a ganadora. Non Apostaría. é a que votaría eu para... No, ti apostarías porque seguramente yo van a dar. Eu estou de acordo, claro. sí, tamén. E que ao mellor merece, que aínda non a vin tampouco, pero sí, ten pinta de que yo van a dar, sí. Que, a ver, sería paradóxico e incluso ata simpático, non? Sí, pero a mí me gusta sempre que gañen a que artísticamente necesitan, non por que sexa un tema coyuntural, político pues, ou bueno. A ver, a que está arrasando por todos os lados é a de Von Trier Jr., Valor Sentimental. Bueno, se estrea este mes en Filmín, a veremos. Non sei se antes da... Que día é a entrega dos Óscars? A mediados de mes, non? Sobre o... Me parece que era o 19 ou 20. No, o 15 que domingo. O dixéramos nun creo programa. Creo que o 15. Me soa que é o 15 de marzo, ou 22. Comproba aí, pero creo que por aí é. Me parece que é este mes, 15, sí. O 15, ves? O domingo 15. Sí, bueno, en teoría non sei que día pechan as votacións, igual xa están pechadas. Bueno, xa, pero pero se cambia. Pero a ceremonia é sí. En fin, bueno, pois eso é o que hai. E así se lo hemos contado. Bueno, señoras e señores, teléfono aludidos, nos marchamos, que hoxe xa están as líneas saturadas. Bueno, eso que íbamos a falar de feel good movies e de crowd pleasers. E acabamos cabreados. Bueno, cabreados non. Pero é culpa túa por querer falar dos Goya. Nunca máis. Bueno, dos Goya hai que falar. Bueno, señor San Pedro... Eso sí, Sirat ganou máis premios que los domingos, ala. Sí, pero non son importantes. Sí, os técnicos, é unha pena porque... Pero eso vai pasar nos Óscars tamén, xa verás. Sempre. A tontería de Paul Thomas Anderson vai levar os principales e los pecadores pois levará 4, 5, 6 pode que máis, incluso que la batallita. Pero claro, será sonido, banda sonora, montaxe, musical, claro. Serán os técnicos, non? Pero bueno, en fin, que seguimos sin creer. Sin creer nos premios. Exacto. Ni nos Goya, ni o sea, que a ninguén se lles ocurra darnos un premio a nós, bueno, se queren, sí, se leva aparellado unha cuantía económica, por suposto. Sí, ou unha boa cena, tamén non decimos que non. A cuantía económica. Pero se nos fan ir á gala cun pin ou a soltar proclamas... No, cada uno que soltas que queira... Bueno, podemos ir, pero igual eu son un pouco punk nese aspecto. Non me creo. Nah. Que va, tires comedido. Sí. Señor San Pedro, cálese xa. Eu tamén, nos vamos. Un crowd pleaser. Aquí tamén somos crowd pleaser. Aquí podemos gustar a todo o mundo. Marchamos correndo. A semana que ven, máis. É mellor. Unha aperta.